Don Armando Requeixo Cuba, señoras e señores da Presidencia, membros do xurado, rapaces e rapazas premiados, familias, compañeiras e compañeiros, moi boa tarde. Reunímonos con inmensa ilusión e ledicia neste 9 de abril para celebrar unha nova entrega dos Premios Minerva. Pasaron xa máis de 6 décadas desde aqueles primeiros xogos florais en 1963. E o Colexio Manuel Peleteiro conserva intacta a ilusión de poder contribuir a fomentar a creatividade da mocidade galega, que ano a ano segue sorprendéndonos coa calidade dos seus poemas e relatos. Desexamos e tamén soñamos que nun futuro próximo incrementen a extraordinaria listaxe de grandes voces literarias que recibiron aquí, con nós, cos Premios Minerva, un pulo decisivo na súa traxectoria como creadores e creadoras. Nomes da talle de Darío Xoán Cabana, Xesús Raba de Paredes, Ánxeles Penas, María do Cebreiro, María Reimóndez, Lucía Aldao, membro do xurado nesta edición, os Premios Nacionais Berta Dávila, Olga Novo, Brais Lamela, Alba Cid, tamén no noso xurado esta edición, Ismael Ramos ou a novísima Alma Guzmán, Premio Xuventude Crea xa en 2 edicións, e que acompañan ao longo elenco de voces imprescindibles na literatura galega. Teñen honrado a estes Premios Minerva coa súa presenza como mantedores lendas das nosas letras como, entre outros, Álvaro Cunqueiro, Filgueira Valverde, Carlos Casares, Antonio García Teijeiro, Uxío Noboneira, Manuel María, Yolanda Castaño, Xosé Luís Méndez Ferrín, Fina Casalderrey, Luz Pozo, Elena Villar Janeiro ou os recentemente finados Fernando Ónega e Xesús Alonso Montero, a quenes tamén queremos lembrar dun xeito especial. Hoxe temos a fortuna de engadir a espléndida nómina de mantedores e mantedoras dos Premios Minerva, alguén con quen temos unha débeda de admiración e gratitude non só polo seu traballo incansable e entusiasta como crítico literario, traductor, investigador e divulgador, senón tamén pola súa xenerosa colaboración co noso colexio. Don Armando Requeixo Cuba participou por primeira vez como membro do xurado dos Premios Minerva hai xa 26 anos. Dende hai 5 edicións preside o xurado de narrativa. Temos con nós a un referente totalmente imprescindible para comprender e gozar da nosa literatura. Unha persoa cun inesgotable entusiasmo e paixón pola análise e difusión da literatura galega, non só da contemporánea, servindo ademais de ligazón permanente entre o mundo académico e os destinatarios e destinatarias desa vizosa riqueza da que dispón o noso sistema literario, servindo tamén de canle entre a palabra e o público lector. Multipremiado en todas as súas facetas profesionais, Armando Requeixo é responsable directo da visibilización de autores e autoras, obras, tendencias e proxectos que forman parte da nosa riqueza literaria, en moitos casos xa do noso canon. Polo seu entusiasmo, polo seu rigor e pola súa incansable capacidade lectora, tanto como crítico como dende a súa faceta investigadora, Armando Requeixo é un axente hiperactivo de contaxio, bendito contaxio, desa paixón compartida que é a lectura, a boa lectura. Mesmo nestes tempos de presas, frivolidade e culto desmedido á imaxe, nestes tempos de banalidade, de bouba, de falsas novas, nos que compre recuperar o significado da palabra, nos que compre dar o seu valor exacto a cada palabra. Nesa arte, o noso convidado, o noso mantedor desta edición dos Premios Minerva, é un verdadeiro mestre. Hoxe queremos que a súa presenza sexa un acto de recoñecemento e gratitude á súa persoa, pero sabemos tamén que imos gozar da súa palabra, dun convite a seguir lendo, pensando e sentindo a boa literatura. De algún xeito, el sabe que está xogando na súa casa, o Colexio Peleteiro, a súa casa, así é. É verdadeiramente toda unha honra poder contar hoxe coa súa presenza. Don Armando Requeixo Cuba, ten vostede a palabra.
Ben, moi boa tarde. Autoridades, director, profesorado e alumnado do Colexio Peleteiro, concursantes distinguidas e distinguidos, familiares destes, amizades, estimado público. Permítanme que comece por onde compre, que é agradecendo a Marta Arce as súas moi xenerosas e ben velidas, por certo, palabras de presentación. E tamén sí que principie parabenizando con toda ledicia a Raúl Bouzón, Alba Prieto, Mara Arca, Elvira Pérez, Alba Lorenzo, Iria García, Inés Pereiro, Román Rojo, Antía Paradela, Cristina Bicho, Simón Torres e Marta Penaba, voces poéticas e narrativas distinguidas nesta 54ª convocatoria dos Premios Minerva, que organiza nada máis e nada menos que dende 1963 o Colexio Peleteiro, o que os converte nun dos galardóns non só máis prestixiosos do seu ámbito, senón tamén nun dos máis antigos e, polo mesmo, nun referente no panorama literario galego. Que esta dúcia de novas e novos creadores se una á extensa familia de galardoados dos Premios Minerva, estou convencido de que ha de ser, para eles, un motivo de satisfacción. Da súa parte, para as compañeiras e compañeiros do xurado, algunhas aquí presentes, a saber, Lidia López Teijeiro, Xesús Fraga, Fernando Iglesias, Mar Quintela, Luis Alonso Girgado, Manolo Fonte, Alba Cid, Lucía Aldao, Alejandro Carreira e sempre á cabeza como capitán de filas Monbuígas como secretario. Estes premios son tamén, para este caso, fundada causa de alegría para estas persoas porque, con tales distincións, vese confirmada a excelente saúde das nosas letras que ten nesta nova fornada de creadores un ilusionante presente e un moi prometedor futuro. Hoxe, para min, é un día moi especial. Os Premios Minerva son unha casa amiga, acaba de dicirse, a que levo frecuentando por máis dun cuarto de século. A primeira vez que participei neles como xurado tiña 29 anos. Mirádeme agora. Fíxeno por convite da dirección do colexio, mais quen actuou como o meu valedor foi o compañeiro e amigo Luis Alonso Girgado, hoxe aquí presente. Con Luis, pero tamén cos admirados e sempre lembrados Manuel Quintáns e Avelino Abuín de Tembra, aprendín a lle querer aos Premios Minerva, a profundar na súa importancia, na súa celmosa historia, no símbolo que supoñen para a nosa literatura e para toda Galicia. Con Luis, con Manolo, con Avelino e a carón da dirección e do claustro de profesores do colexio, fun tamén vendo pasar polo certame toda a historia recente da literatura galega. E iso foi posible grazas aos extraordinarios coordinadores que ao longo destes lustros tiven a fortuna de coñecer e logo de tratar como grandes amigos. Porque cando cheguei aos Minerva, quen me recibiu cos brazos abertos foi Xavier Ferreiro. E logo, tras del e durante moitos anos, quen me arroupou e me deixou camiñar a súa beira foi Teresa González da Silva. E hoxe teño o privilexio de seguir esta andaina ao pé de Monbuígas. Así que vayan para el e para Luis Peleteiro os meus agradecementos máis sonoros e expresivos por me dar a oportunidade de dirixirme hoxe a todos vós. Así pois, únome con gozo a nómina de mantedores na que resulto ser o terceiro mindoniense, tras o meu devocionado Álvaro Cunqueiro, que foi mantedor en 2 ocasións, e a miña admirada Marina Mayoral, na que me corresponde, ademais, a honra de palestrar no ano en que homenaxeamos o 50enario do pasamento do tamén mantedor Ramón Otero Pedrallo. E na que me cabe o privilexio de ser un dos seus contados críticos literarios, aquí brillan sempre máis as poetas e os narradores, seguindo, polo tanto, o magisterio de Ricardo Carballo Calero, tamén el mantedor no seu día. A literatura é a intelixencia do corazón. Nestes tempos tan avoltos e tan confusos que nos tocou vivir,
con guerras por toda parte e conflitos encirrados por líderes dementes. Só a firmeza das palabras, o seu poder diplomático, a súa capacidade para tender pontes de diálogo han ser quen de volver a humanidade á sensatez, á serenidade e á bondade. Ler é moito máis que un exercicio intelectivo ou unha ximnástica decodificadora. Ler é abrirlle as portas a todos os universos posibles do metaverso. Un bo poema, un conto singular, unha novela fascinante, unha hipnótica peza de teatro ou un ensaio revelador ofrécennos a posibilidade de abolir as leis do espazo-tempo, de curvalas durante a lectura e levarnos a vidas, a emocións, a angueiras e desafíos que nunca daríamos vivido doutro xeito, porque o noso tempo entre os mortais é limitado. Porén, son un cidadán do mundo e do meu tempo, e sei ben que vivimos nunha era icónica e digital, que o imperio internetiano é omnímodo, que as leis tiktokeanas son implacables, que os podcasts se erixen en revelacións sagras e que toda a pléiade de influencers actúan como novos deuses dun Olimpo virtual que modula, acomoda, reperfila e por veces mesmo determina a nosa existencia. Mais, fronte a tal tsunami de inputs cegadores, hoxe traio para vos, mocidade, que estades a me escoitar, unha mensaxe subversiva, iconoclasta, rebelde e combativa. Porque eu creo no poder das palabras, na forza incontible das verbas. Sei que o soño das palabras, o amor dos letraferidos, é a enerxía máis poderosa do ser humano. E non hai mal, pesar, desencontro, preocupación ou desavinza coa que non poidan a imaginación, a fabulación e as ficcións fractais, infindas e poliédricas que agochan as historias de papel. Eu teño un soño de palabras, e asegúrovos que se deixades entrar nas vosas vidas á literatura, todo mudará e endexamais volveredes a ser os mesmos. Eu teño un soño de palabras, e dígovos que se a literatura habita en vós, ningún lado escuro da forza poderá anularvos. O voso pensamento crítico dilatarase ata máis alá da porta de Tannhäuser e veredes brillar rayos C na escuridade. Seredes quen de interpretar, de comparar, de cuestionar. O voso vocabulario expandirase ata límites insoportables. A vosa capacidade para a escrita e para a comunicación oral será tal que o voso profesorado deberá renderse a evidencia de que en vos a forza é poderosa. Eu teño un soño de palabras, e non teño dúbidas de que a literatura traerá aos vosos días a amiga empatía, que vos andará de moitísimos monolitismos mentais e de fanatismos perversos, que vos fará máis intelixentes e polo mesmo máis libres, e que esa liberdade traerá ás vosas vidas a felicidade. Eu teño un soño de palabras, e sei que a imaginación e a creatividade implosionarán en vos a través da literatura, que vos atoparedes ideando, xerando posibilidades, creando proxectos en calquera ocupación ou dedicación vital a que vos consagredes, e que seredes nelas modelos de alto pensamento, de argumentación superior, de concentración e de atención sostida. Eu teño un soño de palabras, e estou persuadido de que as letras e a lectura son a chave que desferrolla todos os muros que ides precisar e que ides querer derrubar. As palabras son unha arca na que se garda a memoria, o coñecemento histórico, a cultura de noso, o pensamento e a filosofía que nos fai humanos. Por iso, o prazer estético da lectura, o gozo intelectual que supón o desafío dun bo libro, son a panacea que vos asegura a comprensión do código do mundo, das complexidades do existir e do misterio das relacións humanas. Aí, xusto aí, estades vos. Esa é
a derradeira porta que debedes cruzar, a que vos levará a coñecer quen sodes en realidade, a vosa identidade máis íntima. E non poderedes chegar a coñecela se o fío da Ariadna da lectura e da literatura non vos guía polo labirinto letal no que se converteu este planeta confuso, difuso e profuso que non deixa de nos abrallar cada día, cada hora. Grazas á literatura, o meu mundo cambiou. E fixo sendo eu moi novo. A lectura de relatos, poemas, novelas, pezas teatrais e ensaios ensinoume a ver o outro lado da vida, o en vez da realidade que moitas veces nos ocultan. Aprendín que un pode ser operario dunha oficina de correos e escritor, como foi durante moito tempo Faulkner, que existen libros indescifrables que un nunca cansa de ler, como o manuscrito Voynich, que hai obras míticas que se perderon, como o segundo volume da Poética de Aristóteles, que as erratas son como microbios ou piollos dos libros, unha sorte de fillas parvas de imprenta, por veces graciosísimas. Que titular unha obra é toda unha peza de arte, que hai escritores alófonos que souberon contarnos o seu mundo políglotamente, que en ocasións a mellor novela de algún autor foi a súa propia morte, como Esquilo, que faleceu cando lle caeu en riba da cabeza unha tartaruga que unha águia ceibara das súas gadoupas. Que a literatura se infiltra en todo e que por iso temos clubs de fútbol, comidas e bebidas, illas e planetas ou aeroportos, estacións intermodais e hospitais que teñen nome de escritores. Que nos epitafios e en certos cemiterios históricos hai moita e moi boa literatura. Que en non poucas ocasións houbo escritores que foron unha especie de bedoiros e adiantaron a realidade que ia acontecer, como Xulio Verne, por exemplo. Que moitas das celebracións dos povos lembran a literatura, como o Día das Letras Galegas ou o Día do Libro, pero tamén moitas outras celebracións nacionais por todo o planeta. Que a biblioclastia é a máis triste morte para un libro, pois nada é máis doloroso que ver arder as palabras. Que hai autores que publicaron sendo centenarios, e outros que o fixeron sendo menores de idade. Que os ghostwriters ou os negros literarios son unha tribo moito máis numerosa do que nos parece. Que en máis ocasións das que poderíamos chegar a sospeitar, certos volumes tiveron que loitar contra as prohibicións políticas, religiosas ou puritanas para ver a luz. Que o fútbol e a literatura teñen unha boa amizade e que hai mesmo equipos de fútbol de escritores que xogan ademais ligas internacionais. Que houbo autores cegos que lle puxeron ollos ás palabras con xenio incomparable, como Homero, como Milton, como Borges. Que nas dedicatorias dos libros se agocha todo un continente dos sentidos. Que os cafés literarios son o mellor lugar para ver pasar a vida e para comentala. E, en fin, que moito lle debemos a tantos bibliófilos e mecenas históricos que salvaron para nós obras esenciais. E agora ides deixar que vos lembre un relato parabólico que axudará a convencervos da necesidade imperiosa de que vos deixedes acompañar nas vosas vidas pola lectura e pola literatura. O relato do que vos quero falar titúlase O Proceso e é unha historia epifánica que creou o escritor praguense Franz Kafka e que se publicou por vez primeira hai agora un século e un ano. O Proceso narra a historia de Joseph K., un empregado de banco que é detido unha mañá no seu cuarto sen recibir explicación ningunha sobre o delito que supostamente cometeu. A partir dese momento, Joseph K. fica atrapado nun sistema xudicial inaccesible, arbitrario e labiríntico. Vese sometido a interrogatorios absurdos, a entrevistas con abogados ineficaces e encontros cunha chea de personaxes que nunca lle aclaran a natureza da acusación, mentres a súa vida cotiá vaise degradando e colonizando por ese proceso interminable. Pois ben, preso por esa delirante espera, Joseph K. permanece durante anos e anos agardando a que se abra para el unha porta á verdadeira xustiza, simbolizada polo soarego dun inmenso portalón que nunca chega a traspasar e
que o mantén nunha agarda sen fin, paralizado entre a esperanza e a impotencia. Finalmente, dous executores acaban levando ata os arrabaldes da cidade na que vive e fano desaparecer nun descampado, sen que Joseph K. nin as persoas que leemos a súa desacougante historia cheguemos a coñecer endexamais cal fora o seu suposto crime. Pois ben, Joseph K. sodes cada unha e cada un de vós. O voso delito é vivir nun mundo Matrix, adormentados polas máquinas internetianas, que queren acabar convosco e deseñan para vós xuizos sumarísimos. A porta da xustiza é a literatura, a lectura. E o que non chegou nunca a saber Joseph K. e o que eu vou descubrirvos agora é que esa inmensa porta, ao pé da cal ela agardaba, estaba aberta. E Joseph K. puido sempre poñer fin aos seus males só con atreverse a empurrar a porta e cruzar o seu limiar. E agora eu pregúntovos, ides ser vós capaces de atravesar a porta da literatura? Seguiredes agardando e agardando e agardando, vivindo nese mundo especular de Matrix, onde o virtual, o digital, o internetiano determinan para vós un futuro escroleado que vos levará a desaparecer sen ter vivido realmente. O meu soño é o soño das palabras. E é un soño redentor, unha maxia que se pode compartir, que é para todas e para todos. Unha alquimia que nos transforma, que nos fai máis libres, mellores, máis felices, solidarios e compasivos e xa que logo máis humanos. Remato xa, mais non sen volver a agradecer ao Colexio Peleteiro non só esta regalía de poder dirixirme hoxe a vos, senón tamén o galano de me permitir gozar un cuarto de século da súa compañía amiga e do seu magisterio constante. Síntome, pois, un espectador privilexiado da súa grande historia, unha historia, por certo, que axudei a acrisolar no volume cincuentenario dos Premios Minerva, publicado hai un par de anos, e coordinado xunto aos colegas e amigos Laura Camaño Pérez, que por aí estará, e Luis Alonso Girgado. Oxalá o que vos deixo dito sexa para vos a chave coa que abrades a porta a un novo e xenuíno universo. Nel atoparedes, como dixo o máis grande dos dramaturgos da historia da humanidade, a auténtica materia da que están feitos os nosos soños, a literatura. Mais nada e moitas grazas. Señor Mantedor, moitas grazas polas súas palabras. Neste momento procederemos á lectura da acta do xurado desta edición dos Premios Minerva, presidido na modalidade de narración por Armando Requeixo, que contou como vogais con Xesús Fraga, Premio Nacional de Narrativa, Lidia López Teijeiro, premiada en varias edicións dos Minerva, tanto na modalidade de narrativa como na de poesía, Fernando Iglesias Coel e María del Mar Quintela. Na modalidade de poesía, o xurado estuvo presidido por Luis Alonso Girgado, actuando como vogais Alba Cid, Premio Nacional de Poesía Xoven e tamén varias veces premiada nos Minerva. Lucía Aldao, tamén premiada nos Minerva en diferentes edicións, Manolo Fonte e Alejandro Carrera de Sousa. Reunido o xurado o día 5 de marzo decidiu outorgar os seguintes premios. Os galardoados lerán un fragmento da súa obra. Prégase que non aplaudan ata que rematen a lectura. Moitas grazas. Na modalidade de narración, o xurado concedeu os seguintes premios. Terceiro accésit a Iria García García, de 15 anos,
de cuarto de ESO do Colexio Sagrado Corazón Placeres de Pontevedra, polo seu traballo O prezo do amencer. Comezou a nosa guerra. Lorian autoproclamouse o campeón da vida e reuniu un exército de seguidores, todos cegados pola promesa dun mañá sen bágoas. Cada acto de heroísmo seu era, en realidade, un golpe contra o equilibrio. Cando unha praga arrasou as chairas de Fen, Lorian non buscou a cura dentro do ciclo natural. Invocou un ritual que trasladou a enfermidade, non a curou. A praga foi transferida ás terras sombrías, un páramo estéril cuxa única función cósmica era albergar a podremia e a decadencia do mundo. Lorian foi aclamado como un salvador, pero eu vin as consecuencias. As terras sombrías, ao saturarse ao todo colapso, empezaron a filtrar a súa esencia corrupta cara ao mundo vital. Novos e máis terribles fungos naceron nos bosques e os animais comezaron a mutar. Eu actuei cun grupo de leais, aqueles que entendían a verdade. Realizamos un contrarritual para conter a corrupción. Para o mundo foi un acto de sabotaxe. O arquimago Kaelen envelena a nosa terra, gritaban os heraldos de Lorian. Envelenar? Estaba a tentar aplicar un torniquete a unha ferida que ele inflixira. Cada enfrontamento era o mesmo. Lorian, coa súa espada brillante e as súas palabras de esperanza, rompía outra engranaxe do mundo. Eu, coas miñas runas complexas e o meu rostro severo, tentaba desesperadamente reparar o dano. A xente só vía o mozo aposto loitando contra o vello amargado. Segundo accésit a Álvaro Lenzo Iriz, de 16 anos. Cursa cuarto de ESO no IES Santa Irene de Vigo, pola súa obra O vendedor ambulante. Unha solleira mañá de agosto chegou á cidade de Sinar un carro tirado por dous bois albinos. O carro conducíao un vendedor ambulante, coñecido en 3 continentes por ser un creador de soños. No seu carro traía os obxectos máis extraños que endexamais se viran, obxectos que semellaban sacados dun conto de fadas. Dicíase que vendía botas de 7 leguas, ratos brancos amestrados e un xarope con sabor amorodo que facía rir a xente, murmurios embotellados e caramelos infinitos. Ademais, segundo contaban as aboas á luz da lareira, aquel home tamén vendía soños, desexos que a xente quería ver feitos realidade, a un módico prezo, por suposto. Sinar era unha pequena vila entre dúas montañas, coas súas rúas, as súas hortas e as súas casiñas. Cando o vendedor ambulante chegou á aldea polo camiño principal e freou o carro ante unha tenda de comestibles, moita xente achegouse a mirar con curiosidade. Nenos co pelo alborotado e velliñas nos seus vestidos de flores. Todos querían ver cos seus propios ollos o vendedor ambulante. Era un home extraño, por suposto, de corta estatura, figura miúda e idade avanzada. Tiña unha poboada barba gris e unhas espesas cellas que ocultaban uns enormes ollos. Estes eran de cor azul ceo e brillaban moi intensamente. O vendedor vestía un vello desgastado abrigo marrón con botóns, que chegaba polos xeonllos, e unhas botas altas e negras con enormes lingüetas. Fumaba unha pipa, tamén negra, da que brotaba un curioso fume cor frambuesa. Dende logo que era un home peculiar.
Primeiro accésit para Elvia Pérez Álvarez, de 15 anos, alumna de cuarto de ESO do IES de Ames, polo seu traballo de Arderas, Galicia. Ardes, ardes porque te queiman. Ardes, abandonada da man da que un día foi a túa xente. E sofres, ai se sofres, afundida nunha dor profunda que a lingua non coñece palabra para nomear. Sentes a carraxe a xermolar no fondo dun corazón agora negro, sen vida. O corazón dunha terra a que moitos xa chamarán inerte, mas resistes por nós, rendendo misericordia por seres aos que o miúdo non se lles pode chamar humanos. Láiaste do destino que te adxudicamos, abstraídos da nosa propia alma ao facerte sufrir, esquecéndonos de que incluso o máis forte tamén é feble. Ti, que te ergues cada mañá e amosas, espida, a túa beleza incondicional. Ti, que nos acubillas como os fillos teus que somos, por que segues en pé por criaturas consumidas polo debezo? De arderas, Galicia, porque xa non serve loarte cantando cando a ambición gaña a humanidade. Mentres, unha pena perpetua asoballa o teu interior, lamentando a desesperación do que queda do teu pobo, da túa estirpe. Puños pechados ata que as unllas se cravan nas mans calosas, maldicindo polo baixo con palabras que se evaporan nunha nube de fume que te abafa. Miradas afundidas en vaguas sanguentas que esvaran por meixelas arroibadas pola impotencia. Vidas e memorias tomadas, destruídas por un monstro que nós mesmos alimentamos. Ti obsérvasnos desde o noso propio ser, dende algún recuncho esquecido da nosa identidade, cansa e decepcionada connosco. Espertas do teu sono e afloran as vaguas que alagan a nosa terra, intentando arraxarte a ti mesma nun asomo de esperanza fugaz por volver a nacer. Nese intre, espertas do teu sono, afloran as vaguas que alagan a nosa terra, intentando arranxarte a ti mesmo. Erguese un murmurio cargado de inocencia que che deixa na gorxa un sabor acedo. Mais nese intre un meniño chega a cabo de ti. Habitas na súa alma, na súa persoa, dende observas con atención. Por un intre ves nel o futuro ceibe que tanto anhelas. Naiciña, por que choras? Ois dicir cun ton melancólico. Terceiro premio para Mara Arca Moliner, de 15 anos, alumna de cuarto de ESO do IES Vilar Ponte, de Viveiro, pola súa narración titulada Abaixo de París, premio de 250 euros e medalla conmemorativa. O inverno en París non era como nos libros. Non había neve que branqueara os tellados, nin parellas sorrindo nas beiras do Sena. Só o frío seco e fondo que rachaba a pel das mans e se metía polos ocos do abrigo como algo que non queres nomear, pero que insiste en quedar. Arume sentía nos osos. Non sabía ben cando comezara, só que había tempo que a acompañaba. Acabara de cumprir 18 anos, tiña unha pequena mochila, un billete de tren e unha entrada bella, xa amarelada, onde só se lía o nome dun club de jazz. Non lembraba a primeira vez que a vira, pero sabía que sempre estivera aí, guardada entre papéis que ninguén volvía a mirar. París apareceralle como unha intuición máis que como unha decisión, un lugar ao que había que ir, aínda que non soubese explicar por qué. Algo a chamaba, como se a cidade tivese unha resposta que ela aínda non formulara. Pasou días perdéndose por rúas sen nome, rabuñando en mapas vellos das librarías, preguntando en cafés onde ninguén escoitaba de verdade. O club non aparecía en ningures e canto máis o buscaba máis sentía que non era só un lugar o que faltaba.
A tarde caía gris, e París cheiraba a ferro mollado e a pan recén feito. Arume cansa deixou caer o corpo nunha cadeira fría, na terraza dun local pequeno, agochado nun recuncho do barrio. O vento cortáballe a cara. Pediu un chocolate quente, ao primeiro grolo sentía unha calor tímida, insuficiente. Mirou o chan mollado, as pingas rebotando nos adoquíns, as botas dos que pasaban sen mirarse, as nubes baixas esmagando a cidade. Todo parecía seguir adiante sen deterse en nada. Segundo premio, Alba Prieto Ramil, de 14 anos, alumna de terceiro da ESO do IES de Ortigueira, pola súa obra O último recordo. Premio de 400 euros e medalla conmemorativa. Boas, antes de comezar a ler, gustaríame dar as gracias a toda a xente que quero, que ben saben quenes son, pero sobre todo ás miñas irmás. Tania, Noelia, gracias por recordarme que a sensibilidade coa que miro o mundo non é unha debilidade, senón un dos miñas maiores fortalezas. Mirei arredor. Os obxetos seguían ali, ordenados, silenciosos. Tiven a sensación absurda de que me observaban. A xente volve por eles? Preguntei. Non, dixo o home, esquéceos. Mirei os estantes. Cada obxeto parecía dormir. Non estaban mortos, tampouco vivos. Só agardaban. E se alguén deixa demasiado? Preguntei. O home tardou en responder. Entón, comeza a non saber que cousas lle pertencen. É como a deixarse a si mesmo. Entendín o risco. Aliviarse non era o mesmo que baleirarse. E vostede? Preguntei. Nunca deixa nada? O home dubidou. Alguén ten que recordar, aclarou ao final. Non volvín levar nada, tampouco pedín de volta o que deixara. Ás veces paso pola esquina e o local segue ali, aínda que o cartel xa non se le ven. A xente da vila continúa entregando cousas que pesan demasiado por pequenas que parezan. Eu sigo adiante, funciono, sorrío cando corresponde. Pero hai noites nas que soño cunha chave que abre unha porta que non podo cruzar. E esperto coa certeza de que, aínda que non saiba que perdín, algo importante segue esperándome do outro lado dela, sen saber se serei quen de conseguir chegar algún día. Primeiro premio para Raúl Bouzón López, de 15 anos, alumno do Colexio Manuel Peleteiro de Santiago, polo seu relato E ti de quen es? Premio de 800 euros e medalla conmemorativa do certame. Antes de comezar, gustaríame voltar a mirada para atrás e mirar tamén o presente e agradecerlle a todas as persoas que me teñen axudado, como don Cuba ben nos dixo, e tan fermosamente nos dixo, a soñar en palabras. Pero tamén mirar cara ao futuro, porque as historias que compoñen este relato ben podían ser certas e non se poden perder. Mamai sempre me dicía que non son ninguén. Papai sempre me dicía que non son ninguén. Meu irmán non mo di, pero nesta vila, todos, e nas de dar redor, sabemos que non somos ninguén.
Mais eu quixera ser como a don José. El sí que é alguén, sexa polos cartos, sexa por castelán, el non traballa a terra, e máis ten a bofé para comer. Non como o Tono do Eiró, que viñera sen un dedo da guerra, e tiña un criado, e non labraba os campos, pero non tiña moito que levar a boca despois de lle morrer a muller. Pero el dicía que non podía traballar, porque se lle vían un callos do exército, quitabanlle a pensión e o medio porco que lle daban cada aninovo, por moi mutilado de guerra que fose. E ben lle pode faltar un dedo, como o brazo enteiro, como unha perna, queda igual. Nin eu, nin mamai, nin papai, nin o Tono do Eiró somos alguén. Formiguiñas que pasan polo camiño, das que se poden pisar. E os que somos pobres, nin estar canai podemos, mais non debo queixarme. O cura é boa persoa e non paso fame e máis traballo pouco. Inda así, dende o día en que o cura me levou da miña casa para a súa, extrañoa. Miña nai quedara viúda preñada da miña irmá e a comida xa non abondaba. E o señor cura pola vila adiante no seu facer da ruta de Pascua, seguido de 4 nenos para lle levaren 2 cestas de ovos e o isop e maila cruz e o santo. Este xa se coñecía que non era bo. Chegaba ás casas máis pobres e rompíalles nun prato os ovos co isop. Así, ben seguro que os comían os meniños no canto de vendelos. Na modalidade de poesía, o xurado outorgou os seguintes premios. Prégase que non aplaudan ata que rematen a lectura. Terceiro accésit a Marta Penabat Timiraos, de 16 anos, de primeiro de bacharelato do IES de Ortigueira, polo seu traballo Serea soñadora. O meu avó foi ave, antes de sabelo. Co corazón latente aprendeu a voar e a perder. Sendo aínda moi novo, migrou cara a Suíza, deixando o seu pobo, o fogar, a lareira, o muiño, as romarías e as feiras, o caión en xebre. Marchou cedo, sendo arroupado polo abaneo das ás da súa nai ao despedirse del que marchaba no tren. Promise stay the night and I think I might have it all. And I thank God every day for the girl He sent my way. But I know the things He gives He can take away. And I hold you every night, and that's a feeling I want it. Segundo accésit para Simón Torres Fachal, de 17 anos, de primeiro de bacharelato do Colexio Manuel Peleteiro de Santiago de Compostela, polo seu traballo Sintomatoloxía. Son 24 feridas lentas, con só unha vendaxe, mouca agulla, son feble, aire que foxe lonxe. Recorda, falta, berra, recolle, corre hoxe, onte encanta, e mañá gardará carraxe. Manda orde, mentras coagula o desorde, é consumido, e consumen como lume. Ignorado, venerado, e igual desexado, ou neno, adulto, e vello por alcume. Queimo xusto, todo cura, apreta e afoga cal un fume. Nunca, non é nunca amigo, e sempre pasa factura. Trota, non salta, e a veces é o que falta. Tempo. É tan frío, non dá respiro, actúa tan esquivo, ficando aí, observando tan altivo, pendiente daquela condena, da muller que xa foi nena, dos amores máis caducos e do final daquela tan longa espera. Tanto che quita, tanto che trae, tanto grita como a permanece quedo. Pasa ao soltar, pesa ao guardar, como esa froita que da árbore cae. Revela entón, cruel, o seu corpo acedo, sen medo a finar cedo, mira os ollos e bota a voar.
primeiro accésit a Cristina Bicho de la Fuente, de 17 anos, de segundo de bacharelato do IES a Pinguela de Monforte de Lemos, pola súa obra As Reliquias do Esquecemento. Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, gustaríame darlle as grazas á miña familia, que son o principal motivo polo que estou hoxe aquí. E, ademais, tamén me gustaría adicarlle o meu premio a Olga Novo, a miña profesora de lingua galega, pero, sobre todo, a miña guía e maior inspiración. As túas reliquias descansan campantes sobre as miñas mans. Mirando para elas, ollo a intensidade do querer e do crear. Dono e servo do saber. Transmitilles a túa sabedoría a través de ondas lumínicas que chegan a min en forma de verdes arboriñas. Miro para elas e nas súas folliñas vexo os teus escuros ollos cheos de razón. Entre papéis achegaste a min, configurando o meu ser e dando lugar á miña digna creación. Agora continúan os teus latexos nun corazón alleo, pero familiar. De ti ven todo, e cara a ti diríxese todo. Xuntos bailamos o vals do non esquecemento, e sobre a nosa maquiniña de soños esperta un poderoso conxunto de símbolos, nós. Terceiro premio para Antía Paradela Casal, de 17 anos. Cursa primeiro de bacharelato no Colexio Manuel Peleteiro, polo seu poema A Voz do Mar. Premio de 250 euros e medalla conmemorativa. Din que o mar garda o que ama, e que ás veces deixa subir a luz o que nunca quixo perder. No fondo, entre sombras quietas, había unha figura que non era nin vida nin pedra, un resto de algo que o océano protexera en silencio. Un capitán, guiado por un brillo improbable, descendeu sen saber que, e atopou unha nena endurecida polo tempo, unha lembranza atrapada na auga. Levantouna con cuidado, crendo que podía devolvela ao mundo, mais ela non tiña voz, nin memoria que ofrecer. Co paso das noites, o sal regresou ás súas mans, o peso medrou e o mar comenzou a reclamar o que era seu. Ata que un día, sen aviso, a figura esvarou dos seus brazos e afundiuse de novo. O capitán buscouna no fondo, mas non quedaba nena, nin estatua, nin rastro. Só o mar, que recuperara o que gardara tanto tempo, e el na superficie, coas mans baleiras, chamando a quen nunca respondera. Segundo premio, Román Rojo Campaña, de 17 anos, de segundo de bacharelato do IES Plurilingüe Rafael Dieste de A Coruña, pola súa obra Muiño, premio de 400 euros e medalla conmemorativa. Portiña que quero tanto, figueirines que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que modo vento, paxariños, piadores, que asiñado meu conjunto. Boa tarde a todos e a todas. Antes de comezar a lectura do fragmento que vos sei recitar, quero situalo no que é o conxunto da obra. Muiño é unha obra en 3 lances que representan os 3 movementos do baile tradicional galego: punto, tablón e descanso.
O fragmento a continuación é o remate do descanso e, por extensión, o remate de Muiño. Ai, e agora neste muiño alegre, xa non hai nin aire, nin aspa, nin ledicia. Soamente hai silencio, hai soidade. Non hai bailadoras nin cantadoras, hai delegadas do bar a tro que sacan e tocan unha fúnebre marcha procesional de ánimas e saudades. Cunhas añas ven a maré dali de abaixo, amosando o vigor do luar sobre marea picada. Cunha rama de teixo viran e tomban uns bailadores vestidos de negro, negra pena que deixaba entrever a miña condenada almiña de jala. E baixar dun sete estrelo, en descanso, para virar como un lene hálito, con dúas anduriñas ás costas, pola rubia de alborecer que me acompaña no teu ben querer. Cando dance desde o firmamento, hei cantarlle os jaláns que como un cantador non fenezan, pois como non veña San Antonio, tormento a sangue e tormento neste muiño alegre. Hei botar a despedida cunha rosa nos beizos, hei marchar daqui que xa é tarde, e agora cantar, eu non canto máis. Non canto máis que o corazón murcho, queimado, asoballado, non mo permite. Niña terra, terra donde me crié, porteña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños, piadores, casiña do meu contento. Muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas, timbrador. Primeiro premio para Inés Pereiro Martínez. Cursa primeiro de bacharelato no Colexio María Auxiliadora Salesianos de Vigo, polo seu traballo Portus Dorsum Mica Dolmen. Premio de 800 euros e medalla conmemorativa. Horas da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba ao meu amor, camiriños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Quero comezar dando as grazas por este recoñecemento. Recibo cunha emoción fonda e cunha certeza. Nada do que escribo nace só de min. Son o froito das miradas que me enxinaron a ver, das mans que me coidaron e das voces que me contaron o mundo. Así que grazas, os meus avós, por limparme os ollos cando non sabía mirar e por saciar, sen sabelo, a miña fame de mundo. Polas historias que gardan as súas liñas das súas mans e por enxinarme que a memoria tamén latexa. A miña nai e a Eva, por ser refuxio, por soster, por estar sempre, por facer do amor un lugar onde volver. A José, a Eloi, a Olga, os meus profesores, os meus amigos e a miña familia. Grazas por verme medrar e por facerme medrar. Grazas por prestarme as vosas miradas para habitar o mundo. Sempre estrelas, nunca fugaces. Mica. Márcaseme o acento das malvas e digo tacos preciosos, cos beizos marcados polo salitre. Digo, non te quero fugaz, e sei en que fase está a lúa pola curvatura do teu sorriso. Sei, tal vez, un finísimo pétalo de vida. No meu corazón de mica hai unha primavera que te ama platónicamente, unha enchente na que rogo polo teu acento e o nome que me ha facer chorar. Ti non o sabes, túmbome sobre a túa terra íntima e todo pasa. Cando non volves, quedas para sempre. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nací, deixo a aldea que conozo por un mundo que non vi, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero que pudera non deixar. Adiós, adiós, que me vou, erviñas do Campo Santo, onde meu pai se enterrou. A concelleira do Concello de Santiago de Compostela, dona Pilar Lueiro Rei, será encargada de pechar este acto. Dona Pilar Lueiro Rei, ten vostede a palabra.
Ben, pois, moi boa tarde a todos e a todas. A verdade é que logo neste acto no que escoitamos relatos e poesías desta grandísima calidade, pero que comezou o acto cunha presentación excelente, cunha presentación tamén, un relato tamén moi bonito de Armando Requeixo. Agora, a verdade é que compre o silencio, porque non vou alcanzar eu a calidade, pero nin de asombro para isto. Pero tamén quero agradecer á dirección do Manuel Peleteiro, ao profesor Armando Requeixo e aos compañeiros da mesa, a todas as familias, a todos os mozos e mozas que hoxe sodes os verdadeiros protagonistas desta celebración. E para min a verdade é que é un verdadeiro orgullo clausurar esta edición número 54 deste certame e a máis facelo diante de xente ben querida, de alumnado, dun profesor ben querido tamén como é un exalumno e hoxe decano da Facultade de Filoloxía como é Elías Torres, un moi bo querido profesor meu. Ben, pois desde que botou a andar en 1963, apadriñado polo mestre Álvaro Cunqueiro, o Minerva converteuse en moito máis que un concurso, hoxe é unha institución imprescindible das nosas letras. Como concelleira de Santiago e como profesora de lingua galega, resulta emocionante ver como a nosa cidade segue a ser o berce onde naceron literariamente autores da talla de Susé Toro, Darío Xoncabana, o Olga Novo e moitos outros. Cando falamos da relevancia do Minerva, non falamos só dun certame escolar, falamos dunha canteira de talento inesgotable. Precisamente estes días lembrábase que un dos xornalistas máis ilustres, Fernando Ónega, tamén iniciou aquí, co seu primeiro premio, unha traxectoria brillante. Este é o camiño que hoxe se abre ante vos. Nesta edición queremos que ese recoñecemento sexa un impulso. Os meus parabéns máis sinceros a Raúl Bouzón López, alumno deste centro, por ese relato titulado E ti de quen mes. É un orgullo que este primeiro premio quede hoxe en Compostela. Así mesmo, felicito a Inés Pereiro Martínez do IES de Curtis pola súa obra Portus Dormum Mica Dolmen. Inés é un exemplo de constancia e evolución, demostrando que a calidade literaria se cultiva con perseveranza. O Minerva é un fío que une a toda Galiza. Parabéns tamén a Alba Prieto de Ortigueira, a Mara Arca de Viveiro e a súa profesora Merce, a Román Rojo da Coruña, a Antía Paradela de Compostela, así como a todas as persoas gañadoras de accesis que hoxe nos acompañan. Vos sodes a proba viva de que o galego é unha lingua con futuro, un idioma moderno e poderoso, capaz de expresar as emocións máis profundas e a creatividade máis audaz. Pero este éxito non é solitario. Detrás de cada relato e de cada poema hai tamén o traballo silencioso e xeneroso de profesoras e profesores que en toda a nosa xeografía seguen alentando a chama da lectura e o amor pola creación literaria. Santiago é a capital da cultura e da palabra. Ver que centros de toda Galiza participan neste certame demostra que o noso idioma é unha ferramenta viva nas vosas mans. Por iso, grazas ao Colexio Peleteiro, por estas máis de 5 décadas de compromiso inquebrantable coa nosa identidade. A vos, persoas premiadas, que este recoñecemento sexa o primeiro de moitos máis. Seguide escribindo, seguide cuestionando o mundo e, sobre todo, seguide soñando en galego, porque Galiza necesita escoitar a vosa voz. Sen máis, e coa satisfacción do traballo ben feito, declaro clausurado este acto de entrega dos Premios Literarios Minerva. Moitas grazas e moitos parabéns. Adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, portiña. Os nosos parabéns para os premiados, as súas familias e tamén, por suposto, ao seu profesorado. E moitas grazas a todos por acompañarnos neste acto. Verémonos o próximo ano na edición número 55. Que quero tanto figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que modo vento, paxariños, piadores.